Hoxe temos, neste formato habitual de sábado, mediodía, temos connosco a Rubén Centeno Paradero, que, bueno, Rubén Centeno Paradero é sociólogo, activista dos movimentos sociais e durante décadas tamén é a cara visible do Patachín, do Pacto aquí de Vilamar, e que hoxe nos ven falar dunha pesquisa que levou a cabo, se non estou mal informado, impulsado un pouco por un caso familiar, o caso do represaliado Bernardo Hernández Ares, que o levou a investigar o que serían as balas comuns, as fosas comuns daqui do cemiterio de San Amaro, chegando a documentar, tamén se non teño dato errado, até 268 vítimas na área que el pesquisou. Estamos todos un pouco en familia, creo que todo o mundo mesmo na experiencia Rubén. Non vou entrar moito nos pormenores da pesquisa, que de todos modos sí que se pode consultar, está online, podes descargar en PDF e tal, da Comisión de Memoria Histórica, e eso, non entro nos pormenores tampouco de todo, porque imagino que sexa parte tamén da exposición de Rubén. Nada, simplemente de parte do Centro Social Gómez Galloso, pues agradecer moito especialmente a presencia de Rubén, e claro, efectivamente tamén a todos e todas por vir. Sen máis, non se paso tal. Se queres que taparemos aí para lograr o dinero. como vexades, non sei se se me ven ou... Bueno, vamos mirando a ver. Bueno, pois bueno, gracias a todas e todos por vir, e ao Gómez Galloso por suposto tamén. Vamos a ver, comentarnos primeiro, bueno, unha cousiña que comentaba Alxe, non? Eu empecé un pouco esta procura por un familiar que, bueno, pois xa viña era o irmán da miña avó, que mataron despois do golpe de Estado, non? Entón sempre tivemos esa idea de buscalo, non? De saber onde estaba enterrado, a miña avó morreu, digamos, toda esa xeración morreu, e elas nunca chegaron a saber onde estaba, non? Entón, bueno, comento vos isto porque, bueno, o que fixen foi fundamentalmente investigar nos arquivos da cidade, non? Porque sempre houve unha resistencia moi grande a tocar calquer cousa do cemiterio en xeral. Era un tema do que non se falaba, sabíase, había xente que sabía que había xente que fora enterrada aí, había xente que fora represaliada e que estaba enterrada e que se coñece, pero había moitos datos que se ignoraban, non? Entón o que fixen foi investigar tres tipos de documentos, non? Fundamentalmente os libros de rexistro, que son os libros de terra, que lle chaman, que son os libros onde se rexistra todos os cadáveres que entran no cemiterio, os libros de traslado, que é onde se anota se hai un traslado dun cadáver ou dun resto onde estaba a donde se traslada, e uns documentos que encontrei que son inéditos, que son os oficios do Goberno Civil, que, bueno, foi alucinante cando apareceron, non? Porque nos revelaban que xente que fora asesinada e que está enterrada no cemiterio, que se sabe onde están, non foran enterrados aí, foron enterrados nunha vala común, nunha fosa común. Caso de Pedro Galán, por exemplo, que agora está nun nicho, pero originalmente estivo nunha fosa común. O gobernador civil da Segunda República, Pérez Carballo, o mesmo. Así até, bueno, varias persoas que sabías que estaban ali, pero non foran enterradas originalmente aí, non? Logo falaremos un pouco disto. Entón, bueno, quero empezar con esta imaxe, que é un debuxo que fai un compañeiro de Gómez Galloso no cárcere da Coruña, xusto pouco días antes de que o executen, non? Vamos a ver, non toda a xente que mataron primeiro está en fosas comuns, non? Logo falaré un pouco disto. E non toda a xente da Coruña, e non é toda só xente da Coruña, é xente de toda a comarca e xente de toda a Galiza, vale? Pero fundamentalmente da comarca. E logo hai outra cousa, non toda a xente da Coruña está enterrada en San Amaro. Hai a metade, unhas 300 persoas que están noutros lugares, noutros cemiterios, posiblemente noutras fosas, ainda non sabemos moi ben, non? Pero, bueno, o que
o que vos comentaba do meu familiar, non? Hubo un traballador do cemiterio que ao final, bueno, preguntando, nos ensinou o libro de terra onde estaba apuntado, non? Entón poñía fosa cuarta, creo que do departamento cuarto dereita, non? Entón levounos ali, que é unha parte de terra que hai no cemiterio, e dixeron, mira, está aquí, non? Pero non me dixeron ver máis, non? E dicer, bueno, é unha cousa que, claro, non, outro non o podes ver, por cuestións de privacidade e tal. Pouco anos despois conseguín volver a hacer os libros de terra e había algo raro naquele lugar, non? E naquele libro, porque ese mesmo día no que mataran ao meu tío avó, ese mesmo día foran enterradas no mesmo lugar outras 14 persoas. Entón, investigando quen eran esas persoas, vimos que eran xente que pasearan esa mesma madrugada os fascistas. Entón, estábamos ante un enterramento que además non estaba sinalizado, que era un enterramento clandestino. Entón, dixen, bueno, se hai este enterramento tan raro, tan excepcional, pois ten que haber máis. E claro que había máis, había moitos máis, non? Entón, aí comezou un pouco esta investigación. Entón, o que temos localizadas agora son 268 persoas, vale? Hai, digamos, fosas que son máis fáciles de localizar, hai outras que son máis complicadas porque hai unha parte, logo vos comentaré, que se construíron nichos, pero, bueno, eso vos comentaré máis tarde, non? Vamos a ver, un pouco para poñernos en contexto, este é o escudo da época da República da cidade da Coruña, como podes ver. Bueno, a mí me gusta moito porque aparece vedes que no encima da torre hai un libro, non? Entón, eso nos fala, bueno, nos fala do que era a cidade na época dos anos 20 e na época dos anos 30, sobre todo nos anos 30, non? Era unha cidade moi aberta, a diferencia, por exemplo, de Lugo, que eran dióceses ou que eran cidades que surxiron ao redor dunha igrexa, non? Que eran máis conservadoras, e a cidade da Coruña sempre foi un burgo, foi unha cidade moi aberta, porque aquí estaba, digamos, todo o tráfico navieiro, que ia xa desde finais dos 19, que non só levaba man de obra a América, sino que, bueno, tamén funcionaba como unha forma de que novas ideas entraran na cidade, era un punto de recepción de novas vanguardias culturais, novas ideas, xente que ia viña, e había un movimento de anarquistas que iban, por exemplo, a Estados Unidos ou que logo volvían, emigrados, non? Entón, bueno, había moita, digamos, moita efervescencia cultural, non? A cidade da Coruña tiña un montón de centros sociais, de centros sobre todo ligados ás sociedades obreiras. Un dos máis importantes era o Centro Cultural Xerminal, que estaba, non sei se sabes onde está o Lolita, na Rúa do Sol, enfrente hai unha casa que estaba moi arruinada, aí estaba o Centro Cultural Xerminal, que tiña unha biblioteca para a clase obrera impresionante. Había centros nos bairros, o Centro Resplendor do Abismo na Silva, había outro centro social en Oza, non? E logo había un movimento obreiro moi grande, non? Estamos falando de unha cidade como era na Coruña nos anos 30, que había unhas 80.000 habitantes, non? Simplemente o que era a rama do mar do sindicato da CNT, que era Despertar Marítimo, tiña 20.000 afiliados, o sea, nos dá un pouco a idea da potencia que tiña ese movimento obrero, que estaba moi organizado, que era moi vivo, moi dinámico, e o que tiñamos tamén, por outra parte, era, digamos, o que era a vanguardia da orixe do nacionalismo galego, non? Que surxe dos lugares onde surxe a Coruña, e ademais onde surxe, a diferencia do Ourense, non? Que era un pouco máis conservador, pois na Coruña temos movimentos como o movimento arredista, non? Que se tiña un carácter independentista, temos a un partido galeguista moi avanzado, temos as escolas de ensino en galego, non? Por exemplo, Pedro Galán, que foi unha das persoas que foi asesinada, aparece unha anécdota, non? Aparece no periódico Solidariedade Obrera, no ano 35, un anuncio que era un mitin contra a guerra, non? Que daba o xoven Pedro Galán, unha muller que non sabemos quen é, profesora, María Santos, sabemos que é profesora, pero creo que era María Santos, Villaverde, e creo que era Vilar Ponte tamén, non? Era un movimento que tamén estaba moi implicado con o movimento obreiro en certos sectores, esta pequena burguesía galeguista, pero que tamén tiña moita relación con o movimento obreiro. E logo teníamos a burguesía republicana, máis, digamos, tampouco me gusta dicer conservadora, porque era unha burguesía, digamos, era burguesía, pero era republicana e era progresista. Que quero dicir con isto? Que na Coruña non houve sectores sociais que apoiaron o golpe de Estado. É dicir, non foi como noutros lugares onde, digamos, había unha base social reaccionaria. Aquí non se deu iso, vale? Nin na Coruña, nin en toda a provincia, nin tampouco na provincia de Pontevedra, vale? Entón, o que vamos a vivir é un golpe de Estado que foi
foi levado a cabo por unha, en principio, por unha minoría de militares, porque non todos os militares apoiaron o golpe de Estado, e, digamos, contrariamente ao que se pensa, que dice que aquí non houve, primeiro, que non houve resistencia, ou que non houve, que aquí non foi como unha cousa, que houve un golpe de Estado e xa todo, non. É dicir, aquí houve unha resistencia civil moi potente desde a propia sociedade, non só que durou os primeiros anos, non había armas tampouco, a xente non tiña armas, pero a xente, isto vou comentar despois, houve unha resistencia que empezou no mesmo ano 36 e con diferentes baixas, logo acabou na guerrilla e logo seguiu na transición, o sea que sempre houve unha resistencia ao franquismo, vale? Vamos a ver, poñen unhas fotografías, non me vou a estender moito nisto, pero para que vexades, esta é unha manifestación obreira, vedes aí as faixas da CNT, que por 4 camiños, está no ano 33, aí tedes o edificio que agora era o XETEC, que era o edificio da tabacaleira. A tabacaleira era unha das, digamos, das fábricas, digamos, as industrias máis importantes que había na cidade, un pouco para que vexades o clima tamén que había de movimento obreiro. Esta é a zona da Mariña, Casa Paredes, non sei se vedes, aquí estaría agora mesmo Correos, aquí estaría o Teatro Rosalía. Esta é a inauguración do Campo de Marte, que temos aquí. O Campo de Marte surxiu, supoño que algúns o sabedes, algúns o sabedes, surxiu como unha experiencia piloto de un movimento, digamos, de reivindicación da vivenda e da dignificación da vivenda, entón, fundamentalmente ligada moito tamén as sociedades obreiras. Entón, estas casiñas que vedes aquí no Campo de Marte eran casas destinadas a familias traballadoras, como unha forma de un novo urbanismo que se pretendía extender a todo Monte Alto. Eran agras, eran campos, este foi o proxecto piloto, esta inauguración. Despois matan os promotores, o arquitecto, e a cousa queda paralizada, pero estas casas se construíron. Vedes, por exemplo, aí como curiosidade, vedes aí que están como os Scouts da República, que foron unha das organizacións que foron ilegalizadas tamén. Había, por exemplo, unha liga de inquilinos nos anos 30 na cidade da Coruña. Pretendía tamén facer reivindicación sobre o dereito á vivenda. Hai incluso nas noticias na época de periódicos burgueses, hai un que se chama Acción Coruñesa, que falaba dos ranchos. Os ranchos eran como corralóns, eran como casas que se construían en madeira, que só teñan unha estancia, que teñan un chan de terra e que só teñan unha cociña, e as familias vivían aí hacinadas, as familias obreiras. Entón, este período, que non era revolucionario ni nada polo estilo, dicía que, eso era unha vergoña para a cidade, que esta xente facía todo o posible por evitar as epidemias, porque había moitas epidemias, en fin, incluso que a propia burguesía tiña certa, digamos, non que fora revolucionaria, pero non era unha burguesía fascista como que si houve en outros lugares. Ben, aquí tedes un mitin tamén obreiro no Teatro Rosalía de Castro. Outra parte da represión activaron todo o asociacionismo, por exemplo, sociedades deportivas. Aquí tedes a equipa de remo do Clube do Mar. O Clube do Mar formase tamén, fundase no ano 34-35 como unha, digamos, unha necesidade da xente traballadora para levar adiante a cultura do deporte, que tamén estaba moi implantada na República. Entón surxen sociedades que xa viñan de antes, como os clubes de fútbol, o Orellamar, o Clube de Marte, que son os anos finais dos anos 20, 30, e temos o Clube do Mar, que suspende as súas actividades tamén co golpe de Estado. Aquí tedes unha fotografía que está sacada da maleta da familia Villaverde, que era o secretario da CNT, que a familia escondeu unha maleta con material, fotografías, con periódicos, e unha maleta que se enterrou na zona da estación de trens, se desenterra nos anos 70, e hai documentación impresionante, porque, cousas que eran inéditas, como esta fotografía, por exemplo, que aí tedes a Villaverde no medio, este Villaverde, vedes aí que teña o periódico Solidariedade Obrera, un pouco falanos de moi simbólica, porque o que nos vamos a encontrar nas fosas comuns é unha xeración moi nova, que non superaba os 23-24 anos, e do que estamos falando é de que na cidade da Coruña que houve foi
un plan como moitos outros sitios, pero aquí é moi claro porque foi pioneiro, excepto a Galiza e algúns lugares onde non houve frente de guerra, como Extremadura, Andalucía, pero foron lugares pioneiros nun plan de exterminio civil. É dicir, aquí o que houve foi un plan sistemático de eliminación de grupos enteros de persoas que estaba moi ben pensado, que estaba planificado. Había xa investigacións por parte da policía e das autoridades, da policía non tanto, dos servizos secretos de información que estaban ligados tamén a grupos de sublevados, donde había xa listados de xente, por exemplo, que estaba investigada por actividades políticas, por ser revoltosos, etc. Hai un listado no arquivo de Salamanca dos socios das Irmandades da Fala da Coruña, que teñen todos os domicilios, ese anterior ao golpe de Estado. Hai outro listado, por exemplo, dos socios do Centro Cultural Serminal, tamén con nomes e apelidos e coas direccións. E logo hai documentos, por exemplo, espeluznantes, como un que me pasou Carla, que é flipante, porque é un informe que se fai, creo que no que os primeiros anos do golpe de Estado, xa unha vez que se inicia o golpe de Estado, é un informe que solicitan as autoridades ao Concello de Ponteceso con relación de informes sobre condutas ao Ayuntamiento de Ponteceso dos veciños de Corme. Hai fichados cerca de 200 persoas no pobo de Corme, só, no ano 37, é dicir, polas súas actividades políticas, polas súas, prácticamente todo o pobo. Eso danos unha idea do estado policial que se implantou. Ben, aquí tedes o goberno civil da Coruña, o 20 de xullo do ano 36, é bombardeado. Sabíase que iba a haber un golpe de Estado. Entón, o que fai a xente, fai unha consigna que dice, o día que estalle o golpe, porque se sabía que algo iba a pasar, iban a soar as sereas de todos os barcos do porto da Coruña e da Dársena. Moitos estaban ligados ao Sindicato de Despertar Marítimo. No momento en que se saiba que hai un golpe de Estado, facemos soar as sereas e a xente que sai á rúa a defender a cidade. Entón, isto se produce, o golpe en Marrocos se lanza o 18 de xullo, pero aquí é o 20 de xullo cando se produce xa a sublevación. Se estaban facendo quendas de xente, sobre todo de organizacións, o caso de Bebel, por exemplo, que era da Xuventude Socialistas, estaban facendo quendas para facer guarda no goberno civil a noite anterior e aos días anteriores, porque se sabía que algo iba a pasar. Entón, que pasou aquí? Que as autoridades todas se concentran no goberno civil, o alcalde da Coruña, o goberno civil, os altos mandos militares, o comandante da Guardia de Asalto, o capitán da Guardia de Asalto, e a xente sai á rúa. A xente sai á rúa a defender contra o fascismo, o propio 20 de xullo, monta barricadas. Aquí tedes a manifestación do mesmo 20 de xullo, cando bombardean o goberno civil, a xente sai. Vedes que esta é unha manifestación que ven da parte de 4 camiños. Esta sería a zona dos cantóns, a altura do Banco Pastor, diríxense cara ao goberno civil a protexer o goberno civil. Entón, que pasa? Que a xente non tiña armas. Requisaban algunha arma, pero a xente non tiña armas, co cal foi unha masacre, porque 3 días, dentro do 20, 21, 19, 20 e 21 de xullo, 22 de xullo, morren tiroteadas polas tropas franquistas, polos 26 persoas, que logo son os primos que van a entrar nas fosas comuns. Entón, claro, a resistencia sofócanna moi rapidamente, porque non había posibilidade de resistencia, porque non había armas. Aquí xa empezan a funcionar os enterramentos clandestinos. Entón xa había unha planificación previa. Que pasou? Que, isto xa hai unha prevesa, que o cemiterio de San Amaro estaba pechado, porque había unha folga xeral que, estaba paralizada toda a actividade. Entón hai un anuncio na prensa obrigando os traballadores do cemiterio, ante a acumulación de cadáveres que había nas rúas, a abrir o cemiterio para enterralos. Moitos destos sepultureiros, condutores de cadáveres, logo serían tamén purgados e represaliados. Que temos no cemiterio de San Amaro? Temos unha serie de enterramentos que son clandestinos,
que duran do ano 36 ao ano 49, 13 anos, non? Por que falo de enterramentos clandestinos? Porque houve xente que xa, cando isto empezou a sair, houve xente un pouco xa da onda Vox, bueno, que empezaron dicendo que isto que non había enterramentos clandestinos, que se sabía onde estaba. Por qué? Porque hai, digamos, como están registrados nos libros de registro e como en algunhas causas militares hai un número de sepultura, decían que se sabía onde estaban, non é certo. É dicir, eran enterramentos clandestinos porque eran enterramentos que, a ver como explico, ainda que se facían na terra, na maioría, digamos, dos enterramentos que se facían nos anos 30 e nos anos 40, até os anos 40 eran enterramentos en terra. A xente iba para a terra, por qué? Porque ter un nicho era algo moi caro, vale? Entón había algunhas familias que sí podían dispoñer dun nicho, pero nos anos 30, 40, a maioría da xente ia á terra. Entón coinciden estes enterramentos en terra nos anos 40, cos primeiros enterramentos clandestinos, vale? Pero hai unha diferencia, os enterramentos en terra da xente humilde, da xente tal, pois podían ter un duelo, podían ter unha cruz, podían despedilos. No caso dos enterramentos clandestinos dos asasinados e das asasinadas, non hai unha cruz, non hai unha lápida, non son enterrados polas familias, vale? Os militares son os que tutelan os corpos desde que os deteñen escuadróns da morte, por exemplo, como os Caballeros de la Coruña, que era unha escuadra fascista, ou da Falange, ou a propia Guardia Civil, ou, bueno, que os deteñen pola noite, os paseas, eles que hai dous tipos fundamentalmente de mortes, non? Unhas son os paseados e as paseadas, que é xente que, digamos, a secuestran, digamos, das súas casas, non pasan por ningún suizo, son estes grupos paramilitares que os asesinan, vale? E logo hai os que teñen unha especie de suizo e que son executados, pero non é suizos farsa, eran suizos que estaban amañados, que duran 3 días consellos de guerra e son asesinados igual, non? Bueno, pois, en todo ese proceso eran os militares os que controlaban, digamos, os corpos desde que eran detidos de Vigo hasta que eran enterrados. Por tanto, as familias non tiñan ningún tipo acceso a despedir eses familiares, nen a velalos, nen a recuperar eses corpos, nen nada disso, non? Imaginados o clima de terror que se iba a crear na cidade, porque isto empeza no 20 de xullo 36 e todas as semanas, incluso durante varios días da semana, aparecían mortos. Vale? Aparecían mortos nos cruces de camiños, aquí na rúa Montroi, comentábame que, bueno, a nai dun amigo, que era a veciña de aí, que os disparos do campo da Rata se oían en todo o bairro, todas as madrugadas, non? Vale, entón, temos un pouco para explicar un pouco estos de como están distribuídos estes enterramentos. Temos a 286 persoas, que están repartidas en 28 enterramentos individuais, que logo os vou a poñer algún, que son os que estou empezando a tratar de traballar onde está cada un, que son anónimos, que eran enterramentos que era unha persoa que mataban ou que era asesinada e que era enterrada nunha parte do cemiterio sen un tipo de lápida, ni que se sabe que aí hai un enterramento, vale? E logo temos os enterramentos colectivos. Fago esta distinción, enterramentos colectivos son enterramentos nos que dúas persoas ou máis son enterradas ao mesmo sitio, no mesmo lugar. O sea, que son asesinadas xuntas, son enterradas xuntas, e son enterradas no mesmo lugar, vale? E temos un total de 45, que son as 45 matanzas que houve na Coruña, e isto o podemos averiguar polo estudo das fosas. Na Coruña houve entre o 20 de xullo de 1936 e agosto de 1938, en 2 anos, houve un total de 45 matanzas distintas de xente, vale? Que estes enterramentos están repartidos en 37 fosas comuns, valas, fosas comuns. Por que fago esta diferencia? Porque as fosas comuns, digamos que podían haber enterramentos colectivos en días distintos, vale? Entón hai enterramentos colectivos que tan grandes que están en máis dunha fosa común e ao revés, fosas comuns que ou son só un enterramento colectivo ou teñen varios enterramentos colectivos en varios días, non? Isto logo veremos un pouco máis tal. Bueno, unha cosa que quería comentar, non? Que o que me parece a mí alucinante, non? A día de hoxe, non? É dizer, o único documento oficial que temos, por exemplo, na familia non podo falar pola miña familia, non podo falar por outras familias, nin en nome de outras familias, non? Pero o único documento que temos agora mesmo é un certificado de defunción da época do franquismo que pon morto por hemorraxia interna.
era o que se poñía morto por distar morto por hemorraxia interna, cando os nosos familiares non morreron por hemorraxia interna, foron asesinados. Finante que a día de hoxe teñamos na Coruña, na cidade, no propio casco urbano, unha cantidade de 286 veciños e veciñas da comarca que están aí no limbo. En fin, me parece un pouco alucinante. Non houve nunca unha investigación judicial de todo isto, nin houve un recoñecimento oficial de que estas cosas existen. Nesa situación estamos agora. Ben, vamos poñer algunhas fotografías porque tampouco quero esquecer que as persoas que temos son 286 localizadas. Na comarca da Coruña hai 600 asesinadas, vale? Entón, para que vexamos tamén que hai outras persoas que foron asasinadas e que apareceron en outros sitios. Esta é Xoana Capdeville, que era unha intelectual republicana, que foi asesinada, estaba embarazada, era muller do gobernador civil de Francisco Pérez Caballo, que tamén é asesinado. Esta muller aparece na zona de Lugo, asesinada. Bueno, aquí temos, por exemplo, a Mercedes Romero Abella, que era unha mestra republicana, que era a muller de Francisco Mazariegos, era socialista. Esta muller apareceu nunha fosa en Aranda, era tamén da Coruña. Aquí tenedes outra mestra coruñesa que tamén foi asesinada, María Suárez, que detida, era mestra na Escola da Guarda, no que hoxe é o Museo da Guarda, era unhas das impulsoras da Escola Laica, e é detida horas despois do golpe de Estado, acusada de defender a Escola Laica e o amor libre. Foi levada á prisión de Pontedeume, e da prisión de Pontedeume a saca os falangistas e un grupo de guardias civis e a pasean nunha praia de Miño. Quero dicir que hai moita xente da Coruña que están noutros lugares. Ben, aquí tenes o cemiterio. Vouvos un pouco para que vos situedes, non sei, supoño que moita xente o coñecedes. O cemiterio está digamos dividido en varios departamentos. Entón, para que vexamos onde están as fosas comuns da Coruña. Aquí estaría a entrada, este sería o primeiro departamento, aquí non hai casi nada. Este sería o segundo departamento, ves que estos son os bloques de nichos. Aquí temos o terceiro departamento. En esta zona xa vería fosas comuns, e estes nichos son todos, e as ampliacións do terceiro departamento son todos posteriores aos anos 50. Entón, teríamos unha parte das fosas comuns que están debaixo, o que fai moi difícil aínda, xa non só digo poder localizalas, poder localizar como era onde estaba cada fosa, porque se perdeu a memoria das numeracións das fosas do cemiterio, é dicir, polas segregacións de traballadores xa se perdeu. Hai algo que se pode localizar, pero vai ser difícil localizar todas, pero bueno, nesas estamos. E aquí tenes a parte abaixo de todo, o cuarto departamento, que é unha parte que hai que ainda hai terra, hai campo. Entón, esta era a zona máis humilde e máis pobre do cemiterio. E entón é onde está boa parte sobre todo no cuarto de dereita, temos a 111 persoas repartidas en 12 fosas comuns, e aquí temos tamén uns 40 represalios tamén no cuarto esquerda. E logo temos o cemiterio civil, que está aquí, que aquí estaría o monumento a Galloso. Se entramos por aquí, espera, se o vexo, non, este é o británico, este é o civil, vale? Temos o civil, este é a porta do civil, aquí teríamos o monumento a Galloso, se vos dades conta. Bueno, pois en todo o cemiterio hai como 7, 8, 9, creo que son 10 enterramentos anónimos clandestinos posteriores ao ano 40, igual que Galloso, porque Galloso xa, digamos, foi recoñecido onde estaba, sabese onde está, hai un monumento, pero hai, logo vos vou enseñar varios lugares que son xente da guerrilla, que moitos deles foron asesinados a garrote vil, igual que Galloso, igual que Seoane. Esta é a zona que vos decía do cuarto departamento dereita, que é onde hai 111 asesinados. Vedes que hai como unhas estacas, estas estacas sinalizan tumbas, o que pasa é que son tumbas anónimas, non teñen ningún nome. Antiguamente teñen unha numeración que se perdeu. En feito, estas estacas se repuseron, creo que nos anos 80, pero sinalizarían unha tumba. O que estamos vendo agora é se houve, digamos, máis enterramentos por encima. Eu creo que non houve máis enterramentos por encima, pero, se vos aquí vamos poñendo desde outra perspectiva,
vedes como se vale, como son ringleiras de estacas, vale? Entonces cada ringleira sería unha fosa, vale? Igual estamos, cando pasamos de fosas ou de balas, vemos, a veces entendemos que como unha cosa que están todos revoltos, non? Como unha cosa tal. Ben, eso tamén existe, logo vou vos dicer o que hai, pero a maioría das fosas de San Amaro son como enterramentos aparentemente convencionais, vale? O sea, un estaría, digamos, enterrado ao lado do outro, ao lado da outra, facendo estas ringleiras, vale? Vale. Vamos a ir por outro lado, que vos quería comentar. Este edificio que vedes aquí é a fábrica de hidrocarburos de Bres. Vale, esta fábrica foi, porque esta outras das caras da represión, foi expoliada ao seu propietario, foi roubada polos franquistas. Esta é a fábrica, digamos, originaria, pioneira, no que logo vai a ser Fenosa. Vale, era Eléctricas do Noroeste e era a propiedade de José Miñones, de Pepe Miñones, que era un empresario republicano que tamén foi asesinado. Non están as fosas porque, bueno, houve alguna xente que originalmente pudo ser enterrada nicho, caso de Pepe Miñones, caso do alcalde Suárez Ferreiro, non? Pero, bueno, tamén foron asesinados e foron reprimidos. Este home, por certo, e a familia lle roubaron absolutamente todo. Esa é a riqueza coa que empezou o Pedro Barrio de la Maza, por exemplo. Dice, moitas das riquezas e moitas das empresas que hoxe cotizan no IBEX 35 proveñendo do expolio aos republicanos, vale? Por iso esta é unha das razóns máis fortes polas que non se quere tocar nada, porque hai xente que se reconoeceu caso de Pedro Barrio, por exemplo, non? Xa vos digo que Pepe Miñones foi asesinado, está enterrado un nicho, pero os que si están enterrados nas fosas comuns son os traballadores da fábrica de carburos de Bres. Ao redor de 8 traballadores que, se vos dades conta, antes vos dicía que houbera unha folga xa indefinida co inicio do golpe de Estado, pois esta folga indefinida ten lugar en toda Galiza, concretamente en C, paran a fábrica, saen a manifestarse e son identificados, son condenados en un consello de guerra e son executados o 9 de decembro de 1976 con outro grupo de Irixoa, que eran labregos dun sindicato de labregos. En esta fosa común hai 14 persoas, entre elas hai unha familia de Irixoa que está o pai e os 3 fillos, os López Acera. Foron todos asesinados en Punta Arminia e esta é unha das fosas que logo vos explicarei que non está en sentido convencional, sino no sentido, no espazo, no que hai, habería 4 sepulturas individuais, foron enterradas 14 persoas. Son enterramentos superpostos, non? É dicir, a fosa sería máis profunda e van enterrando unha persoa encima de outra, non? E isto logo vos comentarei porque o sabemos, por os números de orden que aparecen no libro de registro. A temos localizada aí, pusimos un pau para que se saiba un pouco onde están, que fixo unha homenaxe xente de C hai uns meses, o 9 de decembro, o primeiro homenaxe que se fai, e hasta ahora descoñecíase onde estaban, non? Esta parte de aquí, se vos fixades, que non ten estacas, pero está no mesmo cuarto departamento de dereita onde están as estacas que vimos antes, vale, que están aquí. Vale, estas son as sepulturas individuais anónimas que vos decía que estou empezando a identificar, non? Esta é unha delas, está no cemiterio civil, vedes esta entrada ao cemiterio civil, aquí estaría o monumento a Galloso, e esta é unha das persoas da guerrilla que executan a Garrote Vil, non? Pena de morte, bastante cruel, por certo. Temos na imaxe a Galloso, a Seoane, a Manolito Bello, que foron executados a Garrote Vil, pero hai moita máis xente que foi executada e na que non se fala, porque non temos, posiblemente se perdeu a memoria familiar ou a memoria das organizacións, non a reivindican, moita xente está na OPC. Eu creo que o PC ni siquiera sabe que existen, pero creo que non houve tal. Bueno, aquí temos a Amador Domínguez Pan, asesinado 25 de enero de 49 a Garrote Vil, e está aquí. Por que sabemos que está aquí? Porque estas tumbas anónimas son moi fáciles de identificar, porque aparece un número de sepultura. Entón, con ese número de sepultura, como as outras tumbas teñen número, vale, as tumbas teñen un número. Entón, buscando, por exemplo, se esta tumba aquí ten o número 85, e agora non sei exactamente que número é, e no libro de registro aparece que a tumba 84, pois é que está ao lado, vale? Entón son moi fáciles de identificar. Aquí temos outra, tamén está no cemiterio civil. Neste caso, Benito López López tamén, este era un preso que xa viña
viña de, bueno, era un dos presos porque moitas se le atacaba na prisión da Coruña, e unha das persoas que morre na prisión, morre por enfermidades, había xente que morría por tuberculose, por gangrena das feridas ou das malleiras que recibían ou tal. Entón este Benito López López morre na prisión no ano 40 e aí está, xa vos digo, tamén aquí nesta parte do cemiterio civil esquecido porque ninguén sabe que está, nin quen é, nin nada disso. Aquí temos outros dos membros da guerrilla, José María Saavedra Díaz, que este non está no cemiterio civil, está no departamento cuarto esquerda, vale, dentro do cemiterio, e a localizamos tamén aí, vos poñer só unha baixis e vedes que está aí, hai uns arbustos polo medio, pero a tumba estaría aquí, sempre seguindo a numeración esta dos libros de registro, non? Bien, esta é a última que vou a poñer. José Santiago Temprano, perdón, tamén executado da guerrilla, e este executado, fusilado dentro da prisión, vale? É o único fusilado por disparo, con disparos dentro da prisión. Normalmente os fusilaban no campo da Rata ou en Punta da Avenida. Os que eran, digamos, executados en prisión eran a garrote vil, vale? Pero este o tirotean dentro da prisión e aí está a tumba. Se vedes, aquí está o monumento a Galloso, estaría máis hacia a zona de aquí, vale? A tumba desta. Bueno, como anécdota, comentarvos que, para atrás, comentarvos que no cemiterio de San Amaro houve un mausoleo nazi, vale? É dicir, no tempo en que se estaban enterrando os guerrilleiros, o sea, estamos falando do ano 45, 46, 47, tamén se enterraban a soldados alemáns que morrían na zona de, por exemplo, hai un grupo que morre en Estaca de Bares, porque hai un barco, hai un aviador que aparece tamén o cadáver. Entón, eses mortos do exército nazi son enterrados nun mausoleo que había tamén no cemiterio civil. Entón, mentras os guerrilleiros eran enterrados de forma clandestina, estes señores teñan un mausoleo que estaba, vamos a ver se se pode ver, vamos a ver, está, a ver se ve. Bueno, non se vai a ver moi ben, pero se vos fixades onde está o monumento a Galloso, detrás hai como uns cinceiros, vale? E xusto detrás dos cinceiros e o que é o muro do cemiterio, aí estaba o mausoleo nazi. Estes cinceiros non existirían e o mausoleo estaba aí. Os restos dos soldados os levan, non sei se nos anos 60 ou 70, levan a Extremadura, a outro cemiterio, e o mausoleo que hai. Entón, queda como medio así tapado. Entón, houve varias protestas nos anos, creo que foi hai 15 anos, para que destruíran ese mausoleo, pero o que fixeron foi tapalo. Entón agora está como tapado, tapiado, e con bastante vegetación, pero a cruz nazi sigue aí oculta, non sei se lo ven, pero está aí detrás, vale? Aí están aí detrás as cruces nazis porque non as quitaron. Vale, esta outra fotografía que vos quería ensinar, un pouco dura, eu creo, pero non está no cemiterio, vale? Estos son tres guerrilleiros da guerrilla galega, que hai no ano 46, José Roldán, Lisardo Freixo e Marcelino Rodríguez, pero unha fotografía que ten unha historia moi curiosa, non? E logo vos vou a comentar por qué. Porque esta fotografía saca a propia Guardia Civil, que é que vos mata, vale? A Guardia Civil é increíble, logo vos comentarei porque está en todos lados, a Guardia Civil aquí debeu ser tremendo, non? Entón, collen a estas persoas, se interrogan, tal, entón, vedes tamén o estado dos corpos. Tamén nos falan dos maltratos, das torturas, de como quedaban os corpos, non? Entón, a propia Guardia Civil fai esta fotografía para ensinar aos familiares para identificar os corpos, non? Entón, esta fotografía nos chega precisamente por unha das familias, pola familia de José Roldán. Por iso se conserva, unha das poucas que se conserva de corpos de persoas represaliadas, non? O irmán de José Roldán tamén está nas fosas comuns na Coruña, logo vos contarei porque foi un dos da Fusil do Portiño que afogaron, non? E o que vos quería comentar disto é que no libro de registro hai como 40 persoas que aparecen sen identificar. Algunhas son identificadas con posterioridade e outras non. E se asunta unha fotografía, pero nos libros non aparecen, non as encontrei. Bueno, volvo a dicirvos o mesmo, non? Como chegaban algúns dos corpos ao cemiterio, non? Ben, estamos aburrindo moito como é a cousa. Queda pouco esa, Bueno, vamos a ver. Quería comentarvos unha cousa importante, non? Dos documentos estos que vos comentaba de traslado que apareceron, non? Entón encontramos 32 oficios do goberno civil
que nos falan de que houve uns cadáveres, por exemplo, o caso de Pedro Galán, que foi sacado dunha fosa común a petición da familia. Eran familias directos nos que pedían, familias que lograron enterarse onde estaban e que conseguiron trasladar, digamos, o seu familiar a un nicho. Estamos falando de anos 40, non estamos falando de agora, estamos falando dos anos 40, o sea, imaginadevos o tremendo que era isto, non? Porque incluso as propias familias se lles facía, imaginados o que era tratar de soltar o corpo os asesinos, non? E eran as propias familias as que tiñan que hacerse cargo dos restos do traslado, non? Entón, son documentos moi importantes. Por qué? Porque a xente pensaba, pois, bueno, o gobernador civil da Segunda República, ali está a placa, nun nicho. Pois, bueno, mataron, enterraron aí, non. O gobernador civil da Coruña estivo nunha fosa común, non foi enterrado originalmente aí, non? E logo os documentos son moi interesantes porque tamén ten unha anotación que aparece do número de sepultura tal ao nicho tal. Entón, con ese número de sepultura, como sabemos con quen foi enterrado nese enterramento colectivo, podemos averiguar despois onde está cada persona, non? Aquí temos só vos puxen un porque hai 32, pero só vos poño este, non? Este, vamos a ver se non sei moi ben, é o documento no que solicita Aurora Carrascao, que é a muller de Luis Huici. Luis Huici era un intelectual, bueno, un artista, sastre, debuxante, da vanguarda da Coruña dos anos 30, moi amigo de Luis Miguélez, o pintor que tamén é asesinado. Luis Huici tiña a unha sastrería no que era o edificio Banco Pastor, nun dos últimos pisos. Foi o pioneiro de introducir o cinema na cidade, foi o primeiro que creou un cineclube no Cinema Savoy, que xa non existe, na Rúa Real. Bueno, pois este señor, que non era, bueno, era bastante peculiar, non? Porque era un tipo que, bueno, tiña unha cuestión económica bastante acomodada, pero, sin embargo, foi director ou presidente, que hai dito, do Centro de Estudos Xerminal, que tiña un carácter así un pouco máis anarquista, non? Bueno, pois esta muller, vedes, que pon, leo, non sei moi ben aí, solicita el traslado, concedo o traslado de su esposo, don Luis Huici, que ha fallecido tal día del corriente por hemorragia interna. ¿Ves? Aquí la hemorragia interna que se repite desde una sepultura de esta capital a un cementerio del nicho de esta capital. Bueno, esta muller, Aurora Carrascao, tivo a valentía de ir nun primer momento a sede de Falanxe a preguntar polo seu home, consigue que se traslada a un nicho. No caso de Luis Huici é moi curioso porque temos este documento, pero nos libros do cemiterio aparece como un home sen identificar, vale? Entón, digamos que a premura en que é trasladado, e son 5 días só despois de que é enterrado, apunta a que tivo que ser a muller que o identificou, non? Unha vez que o traslada, a muller que empeza a facer a vida imposible ten que marchar exiliada a Estados Unidos. E, bueno, ese foi tamén a historia de moitas das mulleres, non? Hai outro caso, o caso de Esther Casares Quiroga. Sabedes que Casares Quiroga non só tiña unha filla que se chama María Casares, que é a máis coñecida, que era actriz de teatro, non? Tiña outra filla, digamos, ilexítima, porque, bueno, tiña relacións moi abertas. Entón, ela é unha nena que o pai de Casares Quiroga nace en Madrid, pero era, digamos, entra dentro da familia Casares Quiroga como se fora unha máis, pero leva só os apelidos do pai, non? Bueno, pois Esther Casares Quiroga é detida, creo que na zona de Viveiro, unha vez que chega o golpe de Estado. O Casares Quiroga e María Casares marchan ao exilio en París, e esta muller acollen a irmá, a filla de Casares Quiroga, Esther, acollen en Viveiro, estaba enferma de tuberculose, a meten 3 anos na prisión de Coruña. Tiña unha filla pequena, vale? E non tiña ningún delito esta muller, además foi un castigo por ser filla de Caquera, non? Unha vez que sae da prisión, a meten en como se dice, arresto domiciliario, nun piso da Rúa Franxa, a ela e máis a filla, o sea, a neta de Casares Quiroga, e eran tratadas como absolutas apestadas, non as saudaba ninguén, ante que no ano 55 podemos sair do país, non? Isto, bueno, danos unha idea de que a represión ten moitas caras, non é só a xente que está nas fosas, vale? Bueno, isto é unha cousa tamén que descubrí moi curiosa. Hai unha das primeiras mulleres que é asesinada polo franquismo, que hai os primeiros días, se chama Antonia Blas, vale? Entón, a familia consigue que se traslade o corpo a un nicho, non, a un cinceiro. Entón, hai uns cinceiros dos anos 40 que están aí menos abandonados,
Bueno, aí vedes que con casi la palma con lápiz, que non sei como puxo, pero ves que é unha lápida que non ten nome, non ten nada, pois aí está Antonia Blas, que ninguén sabe, vou dicir, ninguén é, nin onde está, porque posiblemente se perdeu a memoria familiar e non lle queda familia, entón quedou ese cinceiro aí sen ningún tipo de identificación, non? Pero sabemos que está aí, no cinceiro 89 temos o documento de traslado, non? Bueno, estes son un par de cuños que puxen como curiosidade, non? Cuño da Sociedade Albanese de Axudantes da CNT, para que vexades que este movimento obrero tamén foi exterminado, non? Foi unha cultura que foi exterminada, non? Este é unha cousa tremenda, terrible, non? É o cuño da Sociedade de Empleados e Obras Municipales tamén da CNT, da Federación Local Obreira, da Obra Social. E isto é curioso porque é un libro, teño un libro de contas como un libro de contas dunha asociación, non? Ingresos, gastos e tal, gastos de sede, gastos do comité pro presos, porque había presos das folgas anteriores, e van pasando as páxinas e chega o 18 de xullo de 1936, 20 de xullo, e os restos das páxinas están en blanco. O secretario do sindicato tamén foi asesinado. E este documento acaba cos documentos do orden público, os requisados pola policía, para investigar quen eran socios e a quen tiñan que seguir perseguindo, non? Bueno, ahora vos vou poñer moi rapidamente algunhas fotografías de xente que, para que vexades o perfil de xente que hai nas cosas comuns, non? E me centrei un pouco tamén aquí no barrio, non? Aquí tedes a Alejandro Palacios, que era panadeiro. Alejandro Palacios tiña panadería xusto onde está o San Brandán, na Rúa da Torre, Baixades, aí como unha terraza que se mete, aí era a panadería de Alejandro Palacios. Un dos familiares, Chema, me comentaba que, bueno, o que lle comentaba a familia, non? Que decían as panaderías, os panadeiros que facían era pan para xente pobre cando había folga. Dicía, eso era a CNT, non? E dicen, que facían eles? Cando había unha folga obreira, pechaba todo, absolutamente, menos as panaderías. As panaderías continuaban abertas para facer pan para as familias folguistas que non cobraban o salario, para poder, o sea, que había toda unha rede de solidaridade impresionante. E esta é a muller María Seijas, é a muller de Alejandro Palacios, que tiña unha pensión na zona de Fuenteluisa, San Andrés, e que foi integrante das redes clandestinas tamén de apoio. Na pensión de María Seijas ocultouse moitísima xente perseguida e salvou a moitísima xente, non? Por certo, despois de que mataran ao marido, a María Seijas a meteron en prisión durante varios... foi un ano e medio, así máis ou menos, non? O sea, que a represión... Aquí tedes a panadería, ve unha fotografía da panadería da Rúa da Torre. Aquí tedes a Bebel, bueno, un pouco do caso un pouco máis mediático que saiu, non? Que claro, estamos tamén discutindo un pouco este tema, non? Porque cando saiu das fosas, o que saiu foi o de Bebel, non? Entón se encontrou a tumba de Bebel, localizada a tumba de Bebel, entón claro, Bebel é moi importante, está moi ben, pero o que non se pode invisibilizar é todo o que hai tamén, o resto da xente que hai, non? Pero tamén creo que é moi importante porque nese sentido creo que podemos enganchar tamén moito con, pois, con xente máis nova, xente que sexa deportivista, non? Que nunca chegaría a interesarse por nin pensar por ter unha fosa común, pois eu creo que este é un elemento moi importante para chegar tamén a xente máis nova, etc. Caso de Bebel era unha familia, sabes que eran militantes das Xuventudes Socialistas, eran 4 irmáns, 3 deles son asesinados, tiñan unha fábrica de lexía, bueno, un negocio de lexía, eles vivían aquí na Rúa San Roque, onde está o Fiandón. Enfrente do Fiandón había unha casa onde vivía a familia de Bebel. Non, os irmáns chamaban os irmáns da lexía, non? Porque se dedicaban a vender lexía por aí, non? E eran tremendos, non? Eran socialistas, pero eran revolucionarios. Bueno, contase unha anécdota que o irmán pequeno de Bebel, Llogué, fixose moi famoso unha indignación na cidade porque colleu un burro de verdade, un burro vivo, claro, cunha corda, e atoulle unha cruz de católico e se dedicaba a pasarlo pola Rúa Real e por diante das igrexas, un pouco para mofarse, digamos, da xente católica que ia a rezar, non? Porque sabes que naquela época había, pois, digamos, unha loita anticlerical contra, digamos, a invasión, a influencia da igrexa, dos curas, etc. Entón, este home iba con unha igrexa, con un burro, coa igrexa, coa cruz, non? E chegou a metelo no que a igrexa está na capilla militar de San Andrés, non? Iso é o que se conta nela, non? Bueno, aquí tedes a Franz, que é outro dos irmáns da lexía.
e aquí tedes a Llogué, o irmán pequeno, que vos contaba o anécdota do burro, non? Estas persoas que participan nas barricadas desde o 28 de xullo son detidos sempre tanto xunto a Enrique Moscoso, Cristian Dioño, 4 persoas, e os executan a Bebel e a Franz e a Moscoso, os executan, están na mesma fosa común, pero a Llogué, Jaurés, que era o irmán pequeno, tiña 17 anos no momento de ser detido, entón o meten en prisión, vale? Cando cumpre 18 anos, o saca a Guardia Civil, en teoría, xunto con outras dúas persoas, o sacan do cárcere da Coruña coa excusa de trasladalos á prisión de San Cristóbal a Navarra, pero era unha das cosas que lle chamaban a lei de fugas. O sacan do cárcere e os tirotean directamente pola espalda a Guardia Civil, estou falando, na zona da contorna da Torre de Aires. Ese tamén Moscoso, outro que está na mesma fosa con Bebel. Aquí tedes, o do medio é o irmán de Pucho Boedo, o cantante Pucho Boedo, sabes que foi unha familia tamén moi represaliada. Pucho Boedo era o irmán pequeno, era un neno, cando matan ao irmán, vedes o irmán co periódico Sociedade Obrera do CNT, matan tamén o pai de Pucho Boedo e de José Boedo, e o que é a zona da Silva, que era onde esta familia era, a zona do barrio da Silva, foi uns barrios que foi prácticamente exterminado, aniquilado, igual que tamén moi represaliado o barrio das Atochas. Ben, este José González González é fillo do, irmán do, non sei se vos o Joaquín, o panadeiro de Monte Alto, que era o PC. Este home tiña tres irmáns, non? Teña José, que é este, Rogelio, e unha irmá María, que está desaparecida, pero José e o irmán Rogelio están nas fosas comuns, os temos xa identificados, non? A este home o detenen tamén cando caen as casas das Atochas, cando é o asalto a casa das Atochas, hai unha caída de redes clandestinas e a este o detenen na Rúa da Torre e o matan, non? Bueno, aquí temos, vou a curar un pouco porque se non vamos a... Este José Torres, fillo de Antonio Torres, tamén o matan, tamén é panadeiro. E sabes que cousa máis curiosa? Panadeiros hai moitísimos. Non é unha casualidade, non é unha casualidade. Falamos un pouco da fame que se pasou, das necesidades que había. Asesinar os panadeiros era unha estrategia para que houbera fame na sociedade, porque era xente que estaba facendo, eran solidarios nas folgas, facían jornadas de pan para os folguistas. Hai moitísimos panadeiros nas fosas comuns. Outro grupo tamén importante das fosas, camareiros, porque funcionaban tamén como enlaces, non? Hai moitísimos camareiros tamén nas fosas, non? Mestres e mestras, outro terceiro grupo de xente que foi especialmente represaliada. Aquí temos a Luis López Vázquez, este era redactor de Brazo y Cerebro, un periódico anarquista, membro da Xeración Consciente, o local o tiñan aí no campo de artillería, onde están variadas nestas casiñas. E, bueno, esta é Consuelo Mentín, que non está nas fosas, pero é unha historia moi curiosa, non? Esta muller, o compañeiro, Antonio Torres, que era panadeiro, é asesinado. O fillo do compañeiro, sabes que eran familias, tiñan unhas relacións moi abertas, non? É dicir, había moita xente que estaba casada, pero un era fillo de unha, de outro, e, bueno, o fillo do compañeiro, que este tamén é asesinado, este que está aquí, José Torres, bueno, pois esta é Consuelo Mentín, que cando matan a José Torres e a Antonio Torres, ao seu compañeiro e o fillo do seu compañeiro, a meten 3 anos en prisión, vale? Porque era integrante das redes clandestinas, xunto a Corales, era unha das persoas que escondía xente nas casas das Atochas, vale? Cando saiu da prisión, foi a preguntar onde estaban enterrados o seu compañeiro e tal, e dixeron a Guardia Civil que dixo que calara a boca se non quería que acabar con eles, non? Xa te digo que moitas veces, claro, nos chegan as historias de represión da xente que está enterrada, pero non digamos, a outras historias que están máis invisibilizadas, por exemplo, no caso das mulleres que foron auténticas resistentes na cidade da Coruña e as que mantiveron as redes de resistencia durante moitos anos. Bueno, esta vou poñer tamén un par de fotografías para acabar isto. Enriqueta Outeiro, porque me interesaba dicir unha cousa. Primeiro, que había tamén mulleres da guerrilla, vale? O caso de Enriqueta Outeiro non era aquí da Coruña, pero quería que comentamos unha cousa. Como as mulleres moitas veces eran dispersadas, non? Enriqueta Outeiro acaba no cárcere de Segovia e aquí tedes a Maruxa Blasquez, que é esta muller que está aquí abaixo, que é a compañera de Gómez Gatuso, acaba no cárcere de Santurrarán, que era unha das cárceres máis espeluznantes de mulleres,
Estas fotografías, bueno, porque entran, cando entran ao principio, pero bueno, unha vez que pasaron os meses habría que ver o aspecto que tiña, non? O cárcere de mulleres de Santo Rarán era un dos centros máis espeluznantes que había xunto a un campo de concentración, porque tamén houve campos de concentración, o campo de concentración de Miranda de Ebro, que se especializou en menores de idade. Estamos falando de rapaces de 15, 16 anos, até 4.000 houve fillos de Roxos, até 4.000 houve en Miranda de Ebro. Bueno, isto vamos a acabar e vamos a poñer agora, moi rapidamente, porque tampouco me quero estender moito, o listado da xente que temos identificada, vale? Vamos a pararnos en algún grupo moi concreto, pero vamos a pasarlo moi rápido. Se logo tedes interés en algún nome ou tal, pois podemos falarlo, pero un pouco para que veades a cantidad de xente que hai, non? Entón, que lle podes dar así para baixo. Vale, mira, aí vedes que 22-23 de xullo, vedes a cantidad de toda esta xente a que entra, digamos, nas fosas comuns. Vedes que a primeira persoa que entra o 22 de xullo, Fernando Lago Portela, este non estaba identificado nos listados existentes, nen nos de nomes e voces, nen nos estudos anteriores. Isto, bueno, pois, o primeiro persoa que entra é unha persoa que é militante das Irmandades da Fala, Fernando Lago Portela. O único dato que temos é que das Irmandades da Fala e que estivo na boda de padriño de María Miramontes e de Ángel Casal, pero non temos ningún dato máis dele, como a maioría da xente que está. Temos datos moi concretos, pero moitas xente sabemos moi poucas cousas. Aquí tedes Antonio Blas, a muller que vos comentaba, entón, bueno, vamos a darle calla para baixo, porque senón... Vale, un momentinho aquí. Aquí é o que vos comentaba isto, non? Un home se identificar, vedes que vos se identificar despois con Manuel Parada, un home se identificar... Toda esta xente se asume algunhas fotografías que non aparecen, non? Pero volvemos un pouco a como estaban os corpos no cemiterio. Vale, aquí tedes a Francisco Pérez Caballo, do Gobernador Civil, autoridades militares, vamos a darle un poquinho máis. Vale, unha cousa que non vos dixen antes, vedes aquí, 26 de xullo, enterran a dúas persoas, e o 29 de xullo enterran a outras tres, vale? Vedes que van por un número de orden na fosa 12, vale? Había zonas enteras destinadas para rosos, vale? Sobre todo ao principio, que son as do terceiro e cuarto departamento, dicen que se no 27 e o 28 de xullo morría xente que morreu morto ordinaria, era enterrada en outro lugar do cementerio. Había zonas que quedaban destinadas para represaliados. Bueno, vamos a darle máis para... Vale, este outro grupo que quería comentarvos, un pouco máis. Vale, 9 de agosto do 36, vale, vedes un home se identificar, Francisco Ballón Pequeño, Cipriano Albita Alonso, José Quintas Penas, Julio Sabio San Martín, Menancio, Giovanni García, Jaime Roy García. Quen era esta xente? Digo porque se o vemos de forma cronolóxica vemos como se vai desencadenando todo. Estes eran destacados dirixentes das sociedades obreras da Coruña, onde ainda se mantiña a folga contra o golpe de Estado, que xa de agosto de 2016. Había sectores onde se mantiña a folga, os collen e os asesinan para... Bueno, este era un plan que estaba moi pensado, perfectamente planificado e moi sistemático para aterrorizar a población e desarticular a sociedade, non? Vamos a darles a máis... Sigue. Bueno, ves que son prácticamente todas as semanas, todos os días, grupos de persoas que son asesinadas. Vale, este grupo, por exemplo, este que está aquí, Manuel Seoane Díaz, fosa número 9, vale? Ves que hai 13 persoas. Estes eran soldados que estaban no cuartel da Tocha, moitos eran militantes da FAI, do grupo Nervio, da CNT, que idearon unha sublevación contra os mandos franquistas. Eles entraron como soldados de reemplazo, teñan tamén contactos no exterior, tiñan 18 ou 19 anos, descubren, as autoridades franquistas descubren o plan dos mandos franquistas e os meten nun bolsillo de guerra e os executan a todos. Esta é a fotografía famosa que hai no campo da Rata, non se buscadas da execución destas persoas, vale? Bueno, ves que máis, aí tedes, mira, este grupo que vos comentaba é o dos traballadores da fábrica de Brenes, vale? E aquí tedes a familia López Acea, Máximo López Acea, Ricardo López Acea, ou Dulio López Acea e Ramón López Amado, pai. Vedes aquí, non sei se ve ben, pero vedes que o número de orden, varias persoas comparten o mesmo número de orden. Vedes estes tres, teñen o mesmo número, 1272. Logo, 1273, outras 4 persoas. 1274, outras 3 persoas. Isto é o que vos comentaba, que este número sería para unha sepultura individual, e vedes que aquí comparten o número. Pois estaríamos falando de que 3 e 4 persoas son enterradas
no sitio no que tería que haber unha persoa, non? Vale, podemos ir para abaixo. Logo, se tedes interese en algún grupo, vedes que siguen os grupos. Aquí tedes, bueno, este é o que sí que vos quería comentar. 11 de xullo de 37 ten lugar unha das matanzas máis espeluznantes de toda a represión na cidade da Coruña. En 24 horas matan a 20 persoas, non? O que fai a Guardia Civil primeiro é asaltar as casas das Atochas, bueno, da Rúa do Carmo, a casa de María Otero e a casa de Alicia Dorado, que eran dúas militantes anarquistas que ademais se dedicaban a organizar reunións, esconder xente, non? Entón asesinan, matan, disparan a toda a xente que hai nas casas entre as 2 da tarde e logo de noite, e matan a toda a xente, incluídas Alicia Dorado e María Otero, que son tiroteadas, non? Pero isto dura hasta as 2 da mañán, pero despois, ás 6 da mañán, sacan do cárcere a outro grupo de persoas que era un grupo moi heteroxéneo, que estaba preparando a fuga dun diputado socialista madrileño que estaba veraneando aquí cando o golpe de Estado e o golpe en Galicia e queda aquí escondido. Entón, este Luis Rufilantes, sabes, era un diputado socialista, abogado, xa vos digo, de Madrid, pero era unha autoridade así como moi respetada. Entón, esta persoa permanece oculta en Galiza fundamentalmente gracias a grupos anarquistas, vale? Entón, hai un grupo moi heteroxeno que quere preparar unha fuga para sacalo da Coruña e leválo á zona republicana, non? E un grupo moi heteroxeno, non? Ele estaba escondido na casa de Manuel Fernández López, que era o cuñado de Luis Seoane, era afiliado ao Partido Galeguista, e estaba tamén implicado o Xeral Ruano, que era un dramaturgo tamén membro das Irmandades da Fala, e logo había, sobre todo, moitos militantes da CNT do sindicato de tranvías, vale? Querían facer unha fuga pola zona da Dársena con un barco que se chamaba Sisagas, os descubren, os detenen a todos, os meten no cárcere e horas despois de que maten os das Atochas, os sacan a todos e os executan. Entón estamos falando dunhas das fosas, a fosa cuarta do departamento terceiro tal, do 11 de xullo, é das máis grandes que hai, con 20 persoas. Vale, veis que a partir de aquí, da caída de esta Funerakis, Alicia Dorado, desta caída das Atochas, van a entrar logo unhas 50 persoas que son sobre todo membros das redes clandestinas da CNT e da FAI, vale? Xente que organizaba fugas, que escondía xente nas súas casas, etc. Non estamos falando de redes armadas porque non había armas, o que en un momento, digamos, o que era Coruña era un matadoiro para esta xente, era unha ratoneira, o único que podían aspirar era a escapar de aquí, ou a permanecer ocultos, porque hasta que se conforma a guerrilla non hai posibilidade de resistencia de ningún tipo, entón os van exterminando todos, os van caendo un tras outro. Aquí tedes, por exemplo, José González, o que vos decía, o Hermano Panadero de Monte Alto, que o ten na Rúa da Torre, son executados esos 4 co mesmo número de orden. Hai outra das fosas de altura múltiple: José Torres o Panadero, Alejandro Basile Palacios, Luis Chea, Rogelio González González, que é o mesmo o irmán de José González González, vale? Toda esta xente na zona das Atochas, vale? Seguimos baixando. Aquí tedes outro grupo que son os fusilados do Portiño, vale? Sabes que o intento de fuga do Portiño, e estes son tamén executados o 9 de outubro do 37. Vamos a acabar pronto porque se fai un pouco... ves que serían os grupos, tanto de executados como paseados. E a partir de aquí, miramos, vedes que xa cambia, xa non estamos falando de fosa tal, aparece sepultura número tal, departamento tal. Estas son as sepulturas individuais que vos enseñei ao principio, vale? Que son individuais. Son anónimas, pero vedes que co número de sepultura, buscando os números das outras tumbas, podense localizar. Iso son fundamentalmente de xente da guerrilla, vale? O sea, no ano 38 xa paran estas grandes matanzas, por lo menos aquí, e digamos, as mortes que vai haber son xente fundamentalmente da guerrilla, non? Da guerrilla é curioso porque hai, digamos, vedes aquí, había que estaba buscando aves, estaba buscando otra cosa, pero no... Nada, comentamos simplemente que a guerrilla, digamos, eu creo que pudo organizarse por a estructura que tiña o PC, que era das propias organizacións que tiñan como unha organización que pudo organizar isto, pero na propia guerrilla non só había xente do PC, hai xente que viña escapada
bueno, viña escapada, que viña, digamos que estaba buscada, incluso xente da CNT acabou na propia guerrilla, vale? Incluso hai un membro do PSOE de Ferrol que acabou na guerrilla. E logo hai tamén as investigacións novas que está habendo, tamén se sabe que houve tamén xente do Partido Galeguista de Santander da Fala que participaron, non moitos, pero a guerrilla en un principio, digamos, aglutinou toda esa resistencia. Vale, a isto que queremos comentar, os Espasandín, vale, un pai e un fillo goleos tamén que son asesinados. Bueno, aquí se acabaría, vedes que no ano 40 vale, ano 49, 29 de xullo 49, está localizado o último enterramento clandestino que hai, vale? E logo evidentemente hai máis asesinatos, temos a Manolito Bello, que é un pouco anterior, pero logo temos a Foucellas, pero xa son enterramentos que xa as familias poden dispoñer, bueno, se entregan os corpos ou que sea, non? Vale, un pouco como conclusión a todo isto, non? Que isto xa acabo, non? Primeiro, o que tivemos aquí foi un exterminio, vale? Un exterminio onde houve 45 matanzas en 2 anos que tiñan como objetivo desarticular a sociedade e vai así desarticulando, pero ao mesmo tempo unha resistencia civil moi importante, non? E estamos falando de feito toda esta xente a matan por tratar de organizar redes de acubillar a xente, etc. non? Entón, bueno, que comentarvos que era unha xeración moi nova, moitos deles de feito non tiñan fillos, de feito, se agora empezamos a investigar as familias, non? Pois posiblemente só xa un 10% de familias que podamos identificar como unha das persoas. Hai un 90% que non. Por exemplo, o caso de Mercedes Romero Abella, ou que era a mestra desta paseada, e o seu compañeiro Mazariegos, que foi paseado, tiña 20 e poucos anos, non tiveron fillos. Non sei, quero comentarvos iso, non? Que pasou xa tanto tempo que moitos deles non teñen ningún reclamo ni nada, non? Pero, bueno, decirvos que esta historia tamén da Coruña, que é unha xeración que pretendeu ser invisibilizada absolutamente, porque non só os enterraban de forma clandestina para facerlos desaparecer, e que tamén quixeron erradicarlos incluso até do pasado, porque non quedaba ninguna constancia, non quedaba unha lápida, non quedaba unha cruz, non quedaba unha... incluso que desapareceran para xeracións futuras. Quixeron facerlos desaparecer para sempre, non? Entón, isto é unha xeración que simboliza, digamos, unha época da Coruña moi importante e que creo que temos que reivindicar, vale? Bueno, nada máis.